Queremos volver a todos o domingo ás 12 da mañá na Casa do Mar. Necesitamos apoio. Creo que vai moita falta, fai. O domingo imos a manifestar. Ánimo para ir á manifestación do domingo, defensa da Ría do Busto. Os animo a venir a todos el domingo, día 14, a la manifestación a la Casa del Mar.